No mes de marzo comezarán as accións formativas do programa Muller TIC que promove o Concello de Ribeira en colaboración coa Asociación Cibervoluntarios. O programa componse de 3 cursos centrados todos eles no manexo de ferramentas para a busca de emprego ou para mellorar o posicionamento digital no caso daquelas que opten polo emprendemento. A finalidade do curso é tratar a brecha de xénero, está orientado hacia as mulleres para que podan conseguir encontrar emprego e romper toda esta serie de barreiras. Vamos intentar formar na preparación de currículums, na utilización de distintas ferramentas digitais como poden ser plataformas como LinkedIn ou Infojobs, etc., para encontrar distintos empregos e poder optar a eles. Os cursos terán lugar na aula CEMIT os días 2 e 16 de marzo e 6 de abril. As interesadas en participar poden solicitar máis información ou inscribirse no teléfono 981 876043 ou a través do enderezo cemit.ribeira@xunta.gal. Non hai límite de prazas e son gratuitos.